Xa escoitamos as 4 intervencións, pero eu penso que, bueno, estaría ben, supoño que, a parte, moita da xente que estuvo presente, pois a xente que de algunha ou de outra maneira está un pouco no gremio e sabe un pouco de vai. Se hai algún tipo de preguntas a calquera dos... Eu simplemente estou de moderador, non? A calquera dos participantes, dos relatores, pois, bueno, pois que sería bo que se establecera un pequeno coloquio, non? Entonces, bueno, cando... Mira, lá, por exemplo, aquel... Aí, me parece que... Bueno, a ver, non, simplemente darvos as gracias aos 4 e, bueno, ao Consello de Cultura Galega por acercarnos un poquinho máis a forma de traballar e as cousas que fan singular estes instrumentos. Pero, bueno, voume centrar un poquinho no mundo das zanfonas. Eu son totalmente fora. Non conozo realmente moito o que é o instrumento, a organoloxía, eu realmente son gaiteiro, pero vexo, bueno, a dicotomía entre alguén que busca algo máis entroncado que a tradición e alguén que busca un instrumento que teña determinadas tecnoloxías como para o que busca o instrumentista, a túa forma de ver o instrumento, non? Simplemente o que me gustaría saber é se Xeneco que tipo de afinación utiliza para as zanfonas, se hai unha afinación temperada ou unha afinación natural, e no teu caso, pois o mesmo, saber se hai diferencia nese formato ou non, que diferencias podedes ver, etcétera, etcétera. As afinacións, eu penso que nos utilizamos afinación temperada. No, nese... O tema o que é as frecuencias, os valores das frecuencias, me imagino que son os mesmos para tocar con todo tipo de instrumentos. Igual máis o cambio está en cordas de tripa, cordas de viola... Claro, a ver, na zanfona, polo menos no meu caso, e supoño que no teu tamén, a zanfona é un instrumento moi particular e prácticamente faz unha zanfona ao gusto do músico. Eu baseome na afinación de Santalices, con 3 cordas cantantes, 2 ao aire dan sol e a tónica do teclado é do, e a terceira unha octava máis grave, pero dentro deso, pois venche das a posibilidade de personalización do instrumento, porque non tes, eu polo menos no meu caso non teño capacidade para producir instrumentos e telos aí para que un músico veña a probalos e poida coller o que máis lle guste no momento. Entón, pois aí, teño ca mesma zanfona e co mesmo teclado, pois teño posto o teclado ca tónica en do, ca tónica en sol, outros querenlle poñer ao aire a nota lá, quer dicir que faz un pouco, ou eu no meu caso fago un pouco o que o artesán, o que o músico che pide, o demanda. Si é verdad que a maioría dos meus clientes pois están máis, digamos, movidos pola tradición da zanfona para acompañar o canto e por esa sonoridade de Santalices. Pero iso non quero dicir que xa, bueno, non me quedou, na miña charla non quedoume moito sin decir, porque eu nunca teño presa, é unha eu sempre digo, e iso aprendino en Pardiñas e despois de coñecer a tantos artesáns, eu creo que para ser artesán, digamos que ese chip que temos no cerebro de medición do tempo é distinto do resto dos mortais. Uns máis que outros. Uns máis que outros, pero, bueno, en definitiva, iso. Entón, pois eso, a maior parte dos músicos que a mí me encomendan zanfonas, pero, bueno, independentemente deso, pois, elementos que comentou César, pois, si se están poñendo nesas zanfonas. A ponte regulable, o can... Eu sei como é o que de la carrera, con afinación natural, agora mesmo as letras, digamos, máis complejas ten unha afinación semi-natural, decir, algo se presión do baixo, todo isto.
Perdón. A zanfona Entonces eu simplemente quería saber... ten dúas octavas cromática. Pero entonces é un instrumento con afinación temperada desde o principio, ou ti que nos enseñaches pues, zanfonas antiguas como por exemplo a do cego De Padrende ou do cego Claro. de Carere, non sei se hai algún estudio, eu simplemente era unha cuestión de quero saber se iso se corresponde. No, eso era o que eu, digamos, denunciaba. Me parecía chamativo que a estas alturas non houvese ningún estudio comparativo das 20 zanfonas que hai no país en museos donde podes chegar a algunha conclusión, por si hai varias que son diatónicas, que só teño unha ringleira de teclas, e é probable que eso nos indicara as tonalidades vellas igual que o traballo que se fixo cas gaitas vellas. Entendes? Na actualidade facemos, eu polo menos fago o teclado que se chama barroco, que son 23 teclas, non son 24, cromática 2 octavas. Sí, pero tamén unha cousa que ti dices na zanfona tes espadelas, que podes mover a espadela. Podes mover e poñer. Entón non é como punteiro da gaita. Claro. Moves a espadela e podes variar bastante. Claro, a zanfona pode ter casi medio tono cada nota. As notas poden estar afinadas a cero no afinador e tú podes movelas para afinar cos bordos, como faz coa gaita. Claro, podes deixar a terceira baixa, alta, configurala ao teu gusto. Facilmente. Podes poner unha afinación temperada, unha afinación temperada, unha afinación Sí. As afinacións son sempre temperadas, se están afinadas. Claro. A outra é igual. A outra é temperada, o que nós chamamos temperada, temperar é afinar. Sería unha afinación igual, ou unha afinación natural, ou calquera das afinacións que hai. De feito, perdona que me meta, pero nas zanfonas barrocas, se tes unha afinación Westmeister e o zanfonista, pois adapta o clave que teña, ou según o sistema no que estés traballando. Sí, incluso podría ser, bueno, non instrumentos antiguos, pero recreacións de instrumentos antiguos, 2 taladros nunha tecla para cambiar a espadela de posición, por exemplo. E despois o músico ten moitas opcións porque podes xogar cos calibres das cordas, podes marcar unha zanfona, pero podes facer que che sone en do, en sol, en re, en la. Non é como a gaita que terías que cambiar o punteiro, aquí só hai que cambiar as cordas. Sí. Además, eu creo que na zanfona eu sigo acaparando, cando eso tú cortas. Non te cortes. Eu creo que na zanfona a mí o máis positivo do que ocorre nesta época é que é un instrumento que, como decía antes, está tendo unha tendencia no propio país moi vanguardista e despois tamén hai a tendencia de que o instrumento siga mantendo viva, porque zanfonas hai en toda Europa, como biches, pois, que siga mantendo a morfoloxía galega do instrumento. Claro, todo isto ocurre porque hai que hai que reincorporar a zanfona á tradición galega porque é un instrumento que se perdeu, así como a gaita si ten moita tradición e a parte está estudiada. Bueno, mesmo Santalices, no traballo que fixeron Castro Vicente, os irmáns Castro Vicente, pois ali recoñecen que a aplicación de afinación que fai Santalices é a afinación que a él lle parece a máis acaída e a técnica de tocar, el era gaiteiro, era de gaiteiro. Non descoñecemos as técnicas antigas entonces, pois, eu creo que é o interesante do momento que estamos vivindo, claro. Entonces, aí tamén hai outra historia. Isto xa vai para os 4. Falamos de que a tradición da zanfona morreu e se volveu a incorporar, pero a tradición da gaita nunca deixou de estar aí. Entón, en que punto che dá máis libertad o feito de que non haxa esa tradición, non chegar hasta nós esa tradición, ou en que punto ganas a hora de coller e dicir, bueno, pois vou facer pois o que está facendo, por exemplo, César, coller e dicir, bueno, vexo este instrumento e vou lle dar a miña interpretación do que para min como ten que sonar este instrumento.
Eu creo que iso ocorre... A ver, César dalle a súa interpretación, eu dou a miña, Xaime Rivas, que está aí, tamén fai zanfonas de corte tradicional e ten a súa reinterpretación. Iso, en todos os... A gaita que tocamos hoxe, pois ten pouco que ver cas gaitas de principios do século XX. Incluso, eu recordo fai pouco, bueno, fai 2 anos, así, na Pastoriza, cando o teu pai lle adicaron o nome da Casa da Música, Raúl Galego levou unha gaita que fixera Xosé Seivane, a primeira que lle vendeu a Raúl, e o timbre desa gaita, pois, non é igual co das da hora. Tu ves a gaita, pero, bueno, a evolución que ten, iso que quen vai definir o que realmente é a Pouse? Pois, os que estudien dentro de 100 anos o folclore desta época. A mí o que me parece máis importante é que neste momento sexamos capaces, aquí nun recuncho en Galiza, con toda a globalización que hai, con toda a presión mediática, con todos os contratempos que temos, de seguir utilizando a música tradicional nesta sociedade actual. Porque realmente, donde naceu, a sociedade onde naceu a música tradicional, esa desapareceu. Era a sociedade de autoconsumo. Entón, eu creo que o valor deso é que non montemos liortas entre nós e andemos a golpes, porque realmente sigue sendo no total da sociedade pois unha cousa moi minoritaria e ínfima comparado co poder que ten o resto. Pero aquí eu creo que estamos facendo ben. De todos modos, métome no medio un momento, de todos modos, un pouco coincidindo no de que a xente quere facer novas cousas, evidentemente, no mundo da gaita, por exemplo, que eu conozco un poquinho máis de cerca, pois, claro que cambiaron moitísimo as gaitas de principios do século, pero non de principios do século, desde mediados do século, quer dizer, eu cando empecé a tocar a gaita, pois... Último cuarto do século. Pois eso. Entón, vamos contar unha anécdota que quero dicir, que penso que hoxe en día é xa moi complicado que ocurra, pero sí, quero dicir, se perfeccionou moito as afinacións, os tonos, todo eso. Eu recordo, eu a primeira gaita que tuve foi de García, de Riobó, e era unha gaita en dó, e resulta que para un concurso aquí en Santiago, xusto cando morrera Carril, o padre Feijóo fixera unha peza que se chamaba homenaxe, o Pranto por Basilio, chamábase. Era en tono menor e todo eso, e pedían expresamente que os gaiteiros que se presentaranse tocando con gaitas en si bemol. Nós non tiñamos. Entón, alá me tuve que ir a xunto a García a pedirlle que nos fixeran os punteiros. Fixemos uns punteiros en si bemol, e aqueles punteiros, ele non estaba moi, digamos, non sei se estaba moi ducho ou non sei, pero, bueno, non afinaba moi ben. Entón, bueno, nos levamos os punteiros e tal, e tiñan bastantes problemas. Entón, un día fomos a xunto e dixen, mira, García, que aquí ten... Entón, ele escoitaba e dicía, aí, eso, dicía, que daba a nota que daba iso, dicía, pide abrir. Dicía, recordo, pide abrir. Entón, escolleu unha navalliña ou tal, e abriu un pouco. E tocamos de novo, e cando tocamos de novo, dixo, pide cerrar. E entón, claro, aí xa había un problema, Entón, eu creo que iso hoxe en día é impensable, non? É impensable. E iso... Non é tan impensable. Non é tan impensable. Bueno, non sei, a mí me parece... Cando fagas alboradas... Me parece que sí. Bueno, quero dicir con isto que eran tempos moi diferentes, e que os artesanos que hai hoxe en día, pois, hombre, non é, con isto non quero facer unha crítica, hubo artesáns vellos moi bons, pero quero dicir que hoxe en día, digamos que hai moitos artesáns novos e moitos artesáns bons, e digamos que a nivel técnico, de técnica ou de tal, non sei, pois, penso que, bueno, é como todo, quero dicir, todo vai progresando, non? Entón, iso tamén influye. Evidentemente, as gaitas de hoxe en día cada vez, comentaba antes Álvaro, non? Que, bueno, pois todas esas innovacións que llevan metendo e tal, que eu creo que non van en detrimento dun instrumento, porque o instrumento sigue sendo xenuíno, pero van facilitando moitas cousas, van facendo moito máis, digamos, equiparable a outro tipo de instrumentos. Sí, eu quisera decir algo ao respecto.
A miña visión é que o problema non é a innovación, o que fagas ou que non fagas, senón o camiño polo que esa innovación se incorpora ao mundo dos instrumentos musicais. Entón, se as innovacións non son impostas e son aceptadas de maneira natural polos músicos, como os foles de goretés, ou as anillas de aceiro, ou as madeiras tropicales, ou unha roda que lle cambias a zanfona, nadie está impoñendo. Eu pasarei por aquí, farei a miña roda, o mellor morro, o instrumento desaparece e non se perpetúa, pero se os músicos o aceptan e pasa a formar parte da cultura, pois un elemento máis que se incorporou de maneira natural. Entón, eu creo que a clave está en como se incorporan eses elementos. Se de maneira natural e os músicos van aceptando de maneira natural, benvidas sexan. Por eso preguntaba antes. Claro, Dice Pepe que, claro, unha gaita sigue sendo, non perdeu a esencia. Claro, pero que a gaita sabemos cal é a esencia. Por eso preguntaba antes hasta que punto che fai ser máis libre de que dicir, bueno, pois eu vou poner unha roda de un material cerámico. Sí, pero non o inventei eu. Non, xa sei, pero quero decir, si os instrumentistas o aceptamos, quedará na tradición, si se perpetúa, vamos, si é algo natural. Pero, por exemplo, na gaita temos o referente, pois, o de sempre, das gaitas de Ourense e todo o rollo, non? Que non é máis que unha cuestión de cambio de organoloxía. Vale, porque nós temos un referente, nós sabemos que o ronco tira para arriba e a ronqueta normalmente vai ben riba do brazo, que non en todas as gaitas tradicionais era así tampouco. Entonces, claro, hai entendo, creo que hai unha limitación máis no constructor de gaitas en coller e dicir, pois eu vou poñer aquí arriba un jalleto porque me sale a min da alma ou porque me parece que é máis ergonómico, sabes? E, sin embargo, creo que igual é máis non sei, se eres